compañero Daniel, de vida innumerable, como os astros do céu e os camiños do mar. Na tenebrosa noite da patria inhabitable, temos de no recordo como a una luz alba. A ti falo Daniel, morto lonxe da terra, es no soy a tua luz, a lume oscuridad, que nos deixou a historia de tres anos de guerra, en que os lobos mataron a luz e a libertad. Compañero Daniel, as pistolas sonaban, en loitaron punetas con sangre loitador. E as pistolas sonaban, e os bandidos berraban, a terrible victoria do odio e do terror. Pobre Galiza, non debes chamarte nunca española, que España de ti se olvida cando eres, ai, tan fermosa. Esta é a Rosalía real, a loitadora, a patriota, a feminista e non a choromiqueira que nos queren vender desde España. A Rosalía viva e combativa que segue sendo un símbolo de loita tan necesaria pola igualdade. Somos víctimas dun sistema patriarcal que nos oprime desde que nacemos, mediante educación, mediante un sistema de condutas, roles, control e dominación de forma directa e indirecta sobre as mulleres. Estamos fartas de sernos agredidas, asasinadas, de padecernos o feminicidio. Iso xa na casa de cada quen. El vai con Marcial Dorado nun barco, amigo dun arco, o neno da aldea con déficit de formación. Vai de que as túas amizades non son dos peares, están en Madrid, Feijóo. De fronte a eles temos que facernos fortes, brazo a brazo, man a man. As mozas e mozos nacionalistas tecemos unha rede de camaradería, de traballo conxunto en todo o país, un dique de contención contra o fascismo que sirva para derrubalo e erguer a nosa patria. Hoxe o sistema español tamaléase e volven de novo os tempos da mudanza. Galiza pode mudar ou pode ficar novamente marxinada. Depende únicamente de nós, da mocidade e do noso povo. Les apostamos por unha Galiza forte o cedamos o poder a monicreques dependentes que levanten o brazo cando seus xefes españois lle lo ordenen. Armémonos, pois, para a batalla, co patriotismo de Castelao e Rosalía. Non permitamos que morran en Monaval. Revivámonos todos os días, na nosa loita, na resistencia e na vitoria que pronto virá. Este ano foi duro para Galiza Nova, e non polo traballo inmenso que realizastes, que foi moito. Foi porque tivemos que pasear por moitos xulgados do país, denunciados por alcaldes do PP e pola policía española. No condado, compañeiras e compañeiros de Galiza Nova, a próxima semana padecerán 4 días de arresto domiciliario por defender o ensino público galego. 3 máis veñen no de facer na Coruña por defender o aborto libre e gratuito. Mas, en fin, poden mañar en nós, poden ameazarnos, poden incriminarnos, o que lles dé a gana. Mas nunca poderán amordazarnos. Por moito que o proíban, berraremos que Galiza non é España, que Galiza non ten rei e que queremos fora o exército español da nosa nación. Animemos a toda a mocidade galega a camiñarmos unidas nesta tarefa ilusionante, a de confrontar o vello réxime e crear un país novo. Unha Galiza ceibe, con traballo e con vida digna para a mocidade galega. Unamos as nosas voces diversas, os nosos tonos, as nosas mans, e fagamos da utopía unha realidade para vivir a Galiza toda. Non renunciemos nunca a esperanza, non renunciemos nunca a sermos felices, porque é revolucionario loitar pola felicidade. Viva a patria galega! Muito pode sofrirse, pelo xa ben sofrido. Pero non hai que abatirse, nin darse por vencido. Eu digo que nos vai a vida como povo en intentar mudar
análise e a interpretación que se fai das cousas en clave española que realiza unha parte da sociedade e sustituíla por Galiza como marco de referencia inequívoco. Daquela, para nós, a conquista da soberanía e da independencia non só é necesaria para termos futuro. É posible, podemos facelo. É importante que entendamos que este pobo si pode tirar pa diante e conquistar a súa soberanía, dar pasos firmes nesa dirección, comezando por situar a Galiza nas vinteiras eleccións xerais nun lugar que lle permita ser actor, actriz, protagonista no contexto do eventual debate que se pode abrir en relación cos dereitos das nacións. Vos sodes o monte Medulio do século XXI. Vos sodes o castelo da Frouxeira do ano 2015. Vos sodes o símbolo de resistencia do pobo galego frente á asimilación estranxeira. E debedes ser conscientes sempre dese papel que vos toca xogar. Por tanto, e remato, pídovos, compañeiras e compañeiros, audacia, determinación, fortaleza, moito traballo. Pedímosvos sentido de organización, lealdade ao noso pobo, formación continua e, sobre todo, patriotismo. E lembrade, sempre, peito de lobo, rabo de xarda. Coa esperanza solidaria posta na independencia de Cataluña, coa convicción sobre as nosas propias posibilidades e potencialidades, e baixo a ollada atenta da memoria de Daniel Castelao e de Rosalía de Castro, compañeiras e compañeiros, amigas e amigos, viva o Día da Patria Galega, viva Galiza, Ceibe e Popular. ¡Viva! Cos seus compañeiros en cama mullida, mireinos con calma e as mans estendidas, dun golpe dun sollo deixeinos en vida, e ao lado contenta encendeime das vítimas, tranquila esperando, esperando pola alba do día. E entonces compreus a xusticia, e uneles e as leixes na man que os ferirá. Pola man, pola man, pola man, a xustiza. Pola man, pola man, pola man, de Rosalía.